Cando vostedes me digan. Sí? Bueno, pois, antes de nada, moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa que eu quixera comenzar trasladando o pesar e a solidaridade do Grupo Parlamentario Popular coas familias dos mariñeiros galegos falecidos no naufraxio do Argos Georgia, que, nestes momentos difíciles que saiban que contan co cariño e coa cercanía deste grupo parlamentario e tamén desexar o pronto restablecemento de todos os que tiveron a fortuna de ser rescatados e que, sen dúbida, veñen a atravesar unha situación enormemente complicada da que todos nos facemos cargo. Esta rolda de prensa vai poñer fin tamén, dunha maneira simbólica, a esta actividade parlamentaria, este primeiro período de sesións da 12ª legislatura, que deu comenzo o pasado 18 de marzo co pleno da sesión constitutiva. Pasaron pouco máis de 4 meses desde aquela sesión constitutiva e, co balance na man, podemos decir que o Parlamento galego viviu unha actividade frenética nestes 85 reunións que celebramos dos distintos órganos parlamentarios. Hai que destacar a celebración de 9 sesións plenarias e de máis de 50 reunións de comisións e, en total, a día de hoxe superamos as 206 horas de actividade parlamentaria, o que supón unha media de 2 horas, superior ás 2 horas cada día nesta 12ª legislatura. A maiores desas máis de 80 horas de sesións plenarias que vimos neste primeiro período de sesións da legislatura, queremos destacar as máis de 22 horas de reunións que celebrou a Comisión Quinta de Sanidade, Política Social e Emprego, as 16 horas que celebrou a Comisión Cuarta de Educación e Cultura ou as 13 horas da Comisión Primeira de Institucional, Administración Xeral, Xustiza e Interior, a segunda e a séptima, tanto para a Ordenación Territorial, Obras Públicas, Medio Ambiente e Servicios como Agricultura, Alimentación, Gandaría e Montes, respectivamente. Ao longo destes meses, o Goberno galego tamén deu cumprimento dos seus compromisos asumidos para eses 100 primeiros días de goberno, como ven, puse de manifesto o presidente e o conxunto do goberno no acto celebrado a pasada semana. E a nivel parlamentario foi tamén quen de remitir ao Parlamento galego 2 novos textos legislativos. O primeiro, o de promoción dos beneficios sociais e económicos dos proxectos que utilizan os recursos naturais de Galicia, un texto legislativo que posibilitará que a utilización dos recursos naturais que temos en Galicia, tanto para a produción de enerxías renovables como para as concesións de augas e proxectos mineiros, redunde en beneficios para a sociedade galega, sobre todo para o medio rural galego, ben a través da creación de postos de traballo, a través da mellora ambiental da contorna na que se instalen ou unha reducción de custes enerxéticos aos consumidores locais. E, por outra banda, en segundo lugar, o proxecto de lei de cultura inclusiva e accesible de Galicia, unha normativa pioneira, non só a nivel español, senón tamén a nivel de toda Europa, e que busca facilitar o acceso á cultura para todos os colectivos e eliminar calqueira barreira física, cognitiva, territorial ou social para fomentar a participación cultural efectiva de todos os cidadáns sen ningún tipo de exclusión. Unha das cuestións nas que o Parlamento galego segue a ser referente a nivel de toda España son as posibilidades coas que contan os grupos da oposición para facer tanto a súa labor de control ao Goberno galego como para impulsar a súa acción e actividade política. Isto amósase a través das iniciativas que se incorporan ás ordes do día das distintas sesións plenarias. Así, das 139 iniciativas que se debateron en pleno, 3 de cada 4, 104, para ser en concreto, foron a iniciativa dos grupos da oposición, fundamentalmente Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista de Galicia. Ademais destas 139 iniciativas plenarias, 88 foron de control ao Goberno galego, máis do 63%, e 51 de impulso da actividade gubernamental. Estes datos poñen de manifesto que o Grupo Popular mantén a súa plena disposición para que os grupos da oposición exerzan con total liberdade e disponibilidade o seu traballo no Parlamento galego, moi lonxe do mantra que acostuman a difundir de que aplicamos o rolo parlamentario e de que mantemos silenciada a oposición. Só basta lembrar que 3 de cada 4 iniciativas desas sesións plenarias neste período de sesións foron
iniciativa da oposición. Unha cuestión que non parece menor, tendo presente a gran maioría que conta o Partido Popular de Galicia neste Parlamento galego e que poderíamos manexar para vetar ou entorpecer, como por certo se fai noutras cámaras, a labor que fan os grupos da oposición. E xa para rematar, idesme permitir que faga unha pequena referencia á carta que, segundo se recollose na Voz de Galicia, pois o inefable ministro de Transportes dirixiu ao presidente Rueda sobre a construción do AVE entre Galicia e Portugal. Non ten sentido algún, e ademais é unha mostra máis da falta de cordialidade e lealdade do Goberno de España con Galicia, con todos os galegos, que un ministro se dirixa dun xeito tan intolerable e chulesco ao Goberno galego. Eu creo que unha comunicación dirixida a unha administración non debería redactarse baixo o principio de sujétame el cubata. Non parece o máis adecuado para a forma de actuar que debería presidir calquera ministerio de España. No que debería centrarse o ministro é en velar porque os tan cacarexados e esperados trens de alta velocidade a Galicia cheguen con puntualidade, xa que o problema que sufrimos cos agardados trens Abril estamos volvendo a padecelos agora coa entrada en funcionamento do SAPLO. Lamentablemente, a falta de puntualidade é un problema habitual que sufren as persoas usuarias dos servicios ferroviarios en Galicia, con incidencias e retrasos na rede de media distancia prácticamente a diario, aos que se suman agora os problemas de conexións da alta velocidade. O señor ministro debería deixar a un lado a súa devoción por deixar por escrito estas ocorrencias de carácter tabernario e centrarse neste caso en axilizar os trámites para a conexión de Galicia con Portugal por alta velocidade sexa unha realidade canto antes. Co actual estado de tramitación as obras non estarían rematadas como pouco ata finais de 2034, incumprindo a promesa de que a conexión sería unha realidade no ano 2032. Do que debería sentir vergoña o señor ministro é que teña que ser o propio presidente da Xunta de Galicia o que se traslade a Portugal para confirmar co seu ministro de Infraestructuras que o AVE Vigo-Porto é unha prioridade para o goberno portugués. E o que fai falta é que o goberno de España cumpra os seus compromisos destinando fondos europeos para poder compatibilizar os avances a ambos os lados da fronteira. Ademais, compre lembrar que este afán epistolar do ministro de Transportes debería ser compatible coa atención persoal que o presidente do Goberno de España ten que ter cara a todos os presidentes autonómicos. A día de hoxe, transcurridos máis de 100 días dende a toma de posesión, o presidente Rueda segue á espera de ser recibido polo presidente Sánchez. Unha reunión na que se deberían analizar todas as demandas e compromisos con Galicia pendentes por parte do Goberno de España, entre as que figuran, entre outros moitos, pois a conexión do AVE con Portugal, pero tamén outras cuestións relacionadas con infraestructuras, coas peaxes, coa transferencia da AP9, coa construción de novas autovías, coas melloras no transporte ferroviario ou de carácter económico, como o tan agardado sistema de financiamento autonómico ou tamén cuestións relacionadas coa prestación dos servicios públicos, tanto sanitarios como de dependencia. Parece que todas estas cuestións deberían de ser prioritarias para o Goberno de España e non trasladar cartas pouco afortunadas, en termos menos afortunados todavía, e que parecen máis fomentar a confrontación que o entendemento. Creo que o conxunto dos galegos nos mereceríamos un goberno que tuvera un pouco máis de respeto polas institucións que a todos nos representan e, lamentablemente, votamos de menos un carácter máis constructivo na comunicación por parte do señor ministro e tamén por parte do presidente, que creo que xa tuvo tempo abondo para establecer unha data xeitada para recibir a quen preside ao conxunto dos galegos. Lamentablemente, vamos a ter que seguir agardando ata que estas ocorrencias deixen paso a un pouco máis de sentido institucional e todos podamos traballar, que é o que deberíamos facer, en interés de todos as galegas e os galegos. Pola miña parte, máis nada, e quedo a vosa disposición por se hai algunha cuestión que suscite o voso interés. Pois se non hai nada, damos por rematada. Perdón?
Bueno, moi brevemente, por enriba, sei que houbo unha condena para un cargo da DIF e outra para o conductor, en todo caso, máximo respeto ás decisións xudiciais e tamén, bueno, pois, supoño que todavía teñen posibilidade de recurso, en fin, en todo caso, volvo a repetir, máximo respeto polas resolucións xudiciais e o que espero, o que lamento é que tardara tanto en chegar esa sentencia. A todos nos gustaría, seguro que as familias dos afectados os primeiros, que se te hubiera producido moito antes, pero en todo caso, bueno, pois espero que sirva para determinar as responsabilidades e dar unha mínima satisfacción ás familias que evidentemente pois dificilmente van a poder ser compensadas da súa perda, non? Bueno, simplemente eu creo que os datos de paro é algo que se debe de estudiar ao longo prazo. É evidente que Galicia continúa en niveis por debaixo da media nacional e creo que iso é unha boa nova e, polo tanto, creo que nos debe de servir de alento para continuar traballando, para continuar mellorando as tasas de desemprego e de actividade. Creo que estamos indo no camiño correcto e o Goberno ten motivos para sentirse razonablemente satisfeito de como van as cousas, ao tempo de, bueno, que isto sirva de acicate para seguir traballando en políticas públicas de emprego que en Galicia se teñen amosado máis efectivas que na media do Estado, non? Pois, se non hai nada máis, moitísimas gracias e o que teña a oportunidade, pois que disfrute dun bo verán, se ten datas.